Que tal, señoras e señores? Son as 5 menos 20 da tarde. Aquí estamos os da Voltas co Prato como cada tarde cociñando en directo na Televisión de Galicia. Sí, a única, a grande, a inigualable Televisión de Galicia. Facendo cociña en directo, porque despois ides por aí por outras cadeas. Pa que ides se non hai cociña en directo? Como ben que estades aquí, que pasan cousas, cortas a mayonesa, darlle a volta a tortilla caeche. Esas cousas pasan aquí, ou pensades que lle pasa ao que leva o sombreiro este branco de outra televisión? Non, pasa aquí. Seguídenos, como sempre, en @voltascoprato, porque aí temos case todas as receitas que facemos todos os días do ano, e hoxe non vou cambiar de cámara, porque lle vou pedir ao público que me axude cos cociñeros. Así que estamos todos aquí, e desde aquí temos que chamar... Que pasen Xulio Mato e Lucía Vázquez, un aplauso para eles. Ostras, Vamos fuerte. Espera. Vámonos facer outra vez a ver se nos sae, Xulio. Atención, va. Que pasa, Xulio Mato? Moi ben, Muy bien. Ostras, podedes aplaudir a eso, tamén podedes aplaudir. Estamos fortísimos, Estamos super fortes, adestrar tal. Eu te llamaba ahora mismo. Escoita. E non lle chocamos a Lucía. No. Imagina se lle chocamos a Lucía, No. Como estades? Muy ben. Ti ben? Super ben. Todo ben? Todo ben. Contento? Moi contento. Feliz? Feliz. Moi aprendiz. Como a perdiz? E Lucía? Moi ben. Tamén? Claro. Contenta? Home, saliu o sol e todo. É certo. Saíu o Toma. sol en Galicia. Parece mentira, pero saíu o sol. E ven que a carretera seca todo o camiño. Escoitade unha cousa. Viches os baches. Xusto, non? Estaban empezando a arreglar as fochancas pola Nacional. Ah, sí? Estaban cortando, tal, e empezando a arreglar. Dixen, Apura que boas horas. logo chove. É certo. Que hoxe é un día especial, hoxe saíu o sol, pero hoxe temos de aniversario a unha persoa moi importante deste programa e creo que imos falar con ela. Bueno, A ver, miedo me da. Begoña Vázquez, que tal? Boas tardes. Un aplauso para Bego, que está de aniversario. Aí tedes. Ole. Boas tardes. Guapa, que tal? Como está? Que ben por vexo, cara de maravilla. Vennos de maravilla, e eu teño que dicir unha cousa, moitos parabéns porque xa estás chanzo arriba. Xa chegaches aos 40. Estás na nova Ai, cuarentena. mamá. Como te Ai, sintes? mamá. Como te sintes? Como estuvera 20. Bueno. E outros 20 de sabiduría. Oi, Bego, a ver, que tal? Como está a xente por aí? Que vas facer hoxe? Hoxe vou comer unha tarta, comer uns churros, pasar o tempo ca miña familia por a tarde, Ajá. dar un paseo, porque evidentemente era o meu cumpleaños e pedinlle, dixenlle, por favor, Santa Clara, unhos huevos, venga, que faga sol, que fai sol. Puxechen os ovos a Santa Clara para que non chovera. Claro, mira, funcionou, ou non? Menos mal. Está moi ben. Eu creo que, sendo ti, podíamos facer algo especial. Non sei que pensan os cociñeiros. Xulio, ti crees que podíamos facer algo especial pa Begoña hoxe? Sí. Bego, eu non sei o que vai ser a receita, pero eu prométoche que hoxe polo teu aniversario eu fagoche unha torta. O que sea. Guau, O que sea. guau. Vale, espera. Ai, Dios mío. Desas que che gustan a ti. Bueno, Espera, a min. Xulio, e se che piden filete ou bacallau? Pois torta de bacallau. Con Unha filete. torta de chourizo. Unha de chourizo con queixo. Sí. Con Sí, túa. morro de porco, Pegado. torta de morro. Torta de morro de porco. Que sea máis pega moi ben, podemos pillar. E Lucía, que lle prometes? Eu agora non podo ser menos, eu agora teño que facer o mesmo tamén, unha torta pa Bego. Begoña. Que guai. Mira ti, piden o que piden, vanche facer torta. Que boa xente, Sí. Madre mía. Joder. Pobre Lucía, o que ten que aguantar con vos, Pobriña. Bueno, Bego, vemos to luns, Bueno. O luns xa pasou en Troido, xa non che deixamos faltar máis, Sí, que temos... No, marcho para aí xa o lun, estou aí clavada. Moi ben, pois disfruta moito o día de hoxe, dalle bicos ao Artai, a familia, Aí. queremos te moito, vale? Aquí. Chao. Parabéns, un bico enorme, un aplauso para Begoña, maravillosa. Gracias. E nós imos cociñar, señoras e señores, a ver que nos trae a nosa convidada de hoxe, Lorena de Pontareas. Hola, moi boas, chamome Lorena e son dunha aldea que se chama Nogueira, que pertence ao concello de Pontareas. Normalmente na miña casa quen cociña son eu. Eu esa comida despois eu a comparto nas miñas redes sociais, pero hai algo que me gustaría aprender a facer moito, e serían uns bolos de vento. O probén a facer en varias ocasións e non me saíron ben. E aparte de iso, me gustaría que na próxima xuntanza poder darlle esa proba a todos os meus veciños e amigos. Formando un biquiño moi forte para vos, para os meus amigos, familia e os meus veciños de Nogueira, e que nos vemos pronto. Moitos
Bicos. Temos o corazón contento polo aniversario de Begoña, temos o corazón contento por Lorena e temos o corazón contento porque hoxe con nós está a xente de Nogueira en Pontareas. Un aplauso para eles! Moi ben! Ademais, ven a xente da Comisión de Festas. Espero que non aproveiten que están aquí para pedirlle cartos aos veciños e veciñas, Porque xa sabemos como é a xente da comisión, que sempre quere xuntar os cartos canto antes mellor. Ti estás na comisión tamén. Eu estou na comisión, por eso sei do que falo. Exactamente. E pedir, pides ben. Correcto, e ti ainda non me daches nada. No. Lorena. Compreche lotería. Eso é verdad. Xa está. Lorena de Nogueira e Ponteareas pedía bolos de evento, pero claro, ahora temos un problema, porque vos prometistes a Begoña unha torta. E agora, como facedes unha torta de bolos de vento? Pois mira, Pues mira, no, estou intrigadísimo. habrá que poñer uns encima de outros. Vale. E vamos facer de chourizo. Ah, genial. Porque como lle prometín tamén que iba a ser algo que lle iba a gustar a ela, Ajá. e a min, a todos nos gusta Chourizo moito e queixo. as masas con chourizo, con tal, e despois vamos a zumbar por riba unha salsa de queixo. Pero é que os bolos de vento son como... Redondos. Sí. Entón, como vas facer? Pois vamos a intentar. Pode ser doces salgados. Sí. O doce é máis fácil que pegue, porque podes botar un caramelo, co azúcar tamén axuda a que pegue, tal. Ajá. Pero terei que xogar contra a gravedade. No, podes facer como a torre das boliñas estas de Nadal, tan famosas, sabes? Os Ferreiro. Sí. Pois podes ir facendo así Sí. e facer como un árbore así, algo. Claro. No, Que eso ti pensas que eso é fan así, non? non, pero poderías No. facer algo así. Eu vou intentar facer a Begoña a torta que lle prometín. Perfecto, Iba a decir pois- a que merece, pero por si acaso Pois non sabe. a que lle permitiches. A que lle prometín. Pois Xulio Mato vai facer unha torta de bolos de vento con chourizo, con queixo, tamén vai estar eso espectacular. Lucía? Pois eu tiven algo máis de sorte, porque eu teño crema pasteleira. Ah, ti vas facer 12. Entón, vou tentar facer unha torta, a ver, con esa dificultade que nos ofrece a circunferencia. Entonces, vamos ver se facemos unha torta de buñuelos. Vale, moi ben. Vamos a ver se sale. O sea, un tradicional de sobremesa, non? Sí. Para facer. Sí. Vale. Algún dos dous ten preferencia porque empece con el? Xulio Mato, creo, polo que Veña, me di por el vente. director. Veña. Señoras, señores, facemos bolos de vento, unha volta escoprato, arrancamos con Don Xulio Mato. Vamos para A masa. Bueno. que conste, a Torta ver, de buñuelos de chourizo, Que fácil. Que fácil mo poñedes. que conste que empezas dunha maneira un pouco extraña o programa porque hoxe estamos xa, o sea, en Coresma. Sí, pero hasta o venres non empeza a vixilia. Ah. Bueno, en teoría... Vale. Sí, hasta venres non empeza a vixilia. O sea, segundo ti, ata o venres podes comer carne. Digo hoxe vamos a comer. Así Vale. que esperemos non caer en pecado mortal. Perfecto, Bueno, perfecto. mitad de leite, mitad de agua, ¿vale? Mitad de leite, mitad de auga. Eso es, súper fácil. Eso é e para moi facer a rápida, masa, vale? non? Vamos a facer a masa, entón vamos Vale. a poñer a cocer. Mira, esta masa leva 60 gramos de manteiga. Ajá. Non lle vamos poñer toda, vamos a deixar este trozo sin botar, porque vamos a aproveitar a grasiña do chourizo tamén. E ya vamos a meter aquí, vale? Moi ben, Entón vamos a deixar aí. Para a receita levar, leva eso. Poñémola a ferver, e despois vamos a pasar para aquí. O sea, vamos a botar, perdón, a fariña, vamos a pasar para aquí e vamos a botar os ovos. Gústame como respeta Xulio o seu cristianismo. A xente da casa que nos chame ao 664-4834-19 é o teléfono da Voltas co Prato. E xa sabedes que podes falar con nós do que queirades. Se queredes solicitar algunha receita ou algo, pois chamade ao Voltas co Prato. E ademais, como sempre, repartimos 50 euros dunha vez e 50 de outra no Voltas co Prato da televisión. Dos bolos de vento. Bueno, Vale. ti sabes que este tipo de masa normalmente o que facemos é escaldar a fariña, no líquido, un jomule, o chourizo. o de ves? o de poñer un... Quen quere vixilia tendo chourizo? Correcto. Pois xa está, Correcto. já temos. Que ben mule, non temos que facer de todo, vale? Só un pouquiño, marcalo un pouquiño, para que? Para aproveitar esta grasiña. Mira, vamos a botar aquí esta grasiña, que non nos caia... Aí está. Claro, temos... Aí temos a manteiga que nos faltaba, ves? No, que temos... Así, a manteiga, sí. Temos un problema. Bueno, un problema non. En realidad estamos para iso. Lorena, a convidada, decía que ten problemas por facer esta masa. Sí. Entón, necesito os
Pasos básicos, segundo Xulio Mato, para facer unha masa de 10. Mira, pasos básicos. Poñer o líquido a ferver, Que sí que quero dicir, prende a cociña. prender a cociña. Vale. Pasos básicos. Vale. Lavar as maus. Prender a cociña. Mira, ahora ves, xa está empezando a ferver, pero temos que esperar que se nos desfaga toda a manteiga. Correcto. Vale? Un poquinho fora do lume para que non se nos... Non se queime, Para que non? non se nos queime, eso é. Vale. E aquí é onde vamos botar a fariña. Botamos a fariña toda de vez. Para que escalde o... Para escaldala, xa fora do lume, e xa empezamos a batir hasta formar unha pasta. E bate. Eso é. Entón, mira, vamos a axudar un pouco a desfacer a manteiga. Mira, Vale. ves que colleu xa a grasiña do chourizo? Que gran idea, tío. Que gran idea de botar a grasiña do chourizo. Vale, mira, e agora, ves, xa acabou e o leite ferve, ves? Empeza a O leite ferver. malo agua ferve. Correcto. Entón, isto vámonos E agora? sacar do lume e vamos a botar toda a fariña de vez, que son uns 150-160 gramos, vale? E empeza a dar a volta. Ahora empezamos a remexer e xa volvemos a chegar ao lume. Ese é o traballo máis sacrificado que tes, non? No. Mira, despois estas masas o que se fai é irlle botando os ovos dun en un, para irlos integrando. Pero como temos prisa, podemos botar de 2 en 2, de 3 en 3, de 4 en 4, como queiramos. Pero é bonos botar batidos, xa batidos, vale? Di, a esta masa hai que ir botando dun en un. Mira. Pero como tomos prisa, vamos a botar Temos todos moito batidos. apuro, porque... Vale. Mira, ves, xa temos aquí o mazacote, que é importante que se nos disuelva ben a fariña para que non nos faga grumos despois. Tras. Isto é para quecer, eh? É que pensei Que non que... tes calefacción na casa? Fai volver de vento. Mira, e agora vamos a botar aquí os ovos batidos. E non calla nin nada, E vamos a ir pouco a pouco integrándoos. Pois valle dando, ti valle dando, Ti non pares. É unha que eu teño integrado, chourizo para aquí. Ti valle dando. Vale. Vas ben, Vale, Veña, vamos gracias. con Lucía. A ver que nos conta. Lucía. Hola, cañotas. Me gusta el bollo, el pan es que a mí me ¿Cómo gusta vas? el bollo. Me gusta el bollo, el pan es que a mí me gusta el bollo. Mira, eu estou facendo... Lucía Vázquez. Dígame. Ti mandaches algún agasallo ou algo a túa curma a Begoña? A verdade é que non, pero estou yo facendo agora. Ostras. Eres da Mira. familia. Eu Que non lle mandeu nada porque son agarrado, vale, pero... Que serás agarrado. Sí. Veña, a ver, como vai o teu? Veña. Mira, esta masa é moi parecida á de Xulio. De Vale. feito, é a mesma, pero con lixeras modificacións. Pero de base, a mesma. Claro, vale. En vez de leite, eu emprego solo auga. Na máis. Auga. E aquí pusemos auga, un pouquiño de manteiga, un pouco de sal e un pouquiño de azúcar. Auga, manteiga, sal e azúcar. Igual que fixo el, vou apartar e vou botar a fariña cun pouco de raladura de limón, toda de golpe. Eso para aromatizar, entendo, non? Sí. Vale. E agora remexemos. E ímola secar ben, querémola ben sequiña. Isto ten que ir así, sí, non? Sí. Ai, moi ben. Sí. É que Eso é o caramelo, co que vamos a está intentar facendo facer aquí pegamento. está facendo aquí tamén un caramelo que lle estou dando voltas, como vedes na casa, porque lle estaba empezando a quedar moreno. É que para competir co chourizo e o queixo... Xa, a verdad é que Xulio tamén facer chourizo, de verdad que É lo que lle pasa ao chourizo hoxe. home, É sin bula, eh? pero o primeiro día, Pero eu teño bula, como cho eu. como que tes bula? Teño bula. A ver, tes bula, a ver, quero dicir, tes bula porque podes facer no Canva ou no PowerPoint, faz unha bula e xa está, fala por internet. Teño unha bula. Como? Teño unha bula. Pero tes unha bula de verdade. Teño unha bula na casa, non sei de onde saliu, algún abuelo, bisabuelo, algún... Tiña moitos curas por aí, antes había moito cura. Que me está tapando isto. Isto xa está, hai que deixalo a resfriar. Para. Atención. Estarme dicindo, Lucía Vázquez, isto é de verdade, isto non o sabía eu. Estarme dicindo que tes unha bula papal de verdade que che dá permiso a comer carne durante a visilia. A ver, non me deron a min, pero teño unha na miña posesión. Pero co sello do Vaticano é todo. Pois supoño que sí, claro, sí, así, con así, sí. Bueno, se atopo traio. O da viñón, Pode- depende de para cando traer. sea, eh? Se atopo traio xa. Por favor, trae eso, Veña. Eu nunca vin unha, Pa que o venres que ven poidas comer carne. Por favor, Veña, vai. por favor. Isto eu non tiña ni idea de que existían aínda, que había bulas por aí guardadas históricas. Porque canto terá eso? 200 anos ou así? A verdade que non o sei. Ai, que ilusión, Acaban de fazer moita ilusión. Bueno, vamos chamar a nosa convidada de hoxe. Recibimos cun fortísimo aplauso,
a Lorena de Nogueira en Pontareas. Un aplauso para ela. Hola, Lorena, que tal? Como estás? Muy bien, muy bien. Benvida. Gracias. Lucía, creo que ten un truco cos bolos de vento, porque ti tes problemas, non, coa masa. Moitos. Bueno, pois veña, arrímate aí a ela, aí por aquí. Ti biches tal, eu todos os problemas de Xulio solucionos enseguida con mecánica, mira, aí vai. Un a un, imos integrando. Sabiches que a masa é sencilla. É que eu casi teño que utilizar o armás para xa solo abrir o huevo. O sea que iso é vale. Bueno, pero podes ter Tías como a saber min. xa de antes. Sí, eso. Ti és como a mí. Vale, vale. Pouco a pouco, verdad? Sí. Imos integrando ben e despois ímonos fritir e eu vou nos rechear de crema pastelera, van ser doces. Que rico. E temos aí un caramelo que ten que arrefriar un pouquiño para ver se nos conseguimos que nos faga de pegamento para facer esa torta que lle prometimos a Begoña. O sea, que os teus van a ser como máis parecidos aos tradicionais clásicos doces, non? Sí. Moi ben. Pois esta é a proposta de Lucía. Imos ver a de Don Crema Xulio. pasteleira. Por favor. Bueno, Hola, benvida. que tal, Xulio? Atención a de Xulio. Mira, eu traio... Sin bula. Sin bula, Sin bula, pero sin vergüenza tamén, mira. teño aquí Con chourizo. unha masa típica de buñuelos, vale? De bolos de vento. Marquei un poquinho o chourizo e botella grasiña. Mira que cor queda, Guau. Mira que maravilla. Eso queda mantecoso como se fora grasa de porco, Sí, pero non é. Dios, Non que é. está, de verdad que me Non é. está me dando ganas de poñelos na cara para estirar a piel, Ti xa tes a piel estirada. Sí, mira. Estiradísima a piel. Madre mía, para tu edad te la pouco estirada. Teño pouco. Bueno, mira, Pero eso botei estira. un pouquiño aí na masa, para que, o sea, no aceite, para que E ahora ten que empece... dar volta, non? Ou non? Bueno, en teoría debería. Se Debería de dar vento. volta. Pero a min dame medo que a grasa que lle botamos do chorizo, do propio chorizo, que non sufle tanto. Pero vamos ver. Vamos ver que igual temos suerte. Moi ben. Vale. Lorena, como podedes ver, trae a camisola de Nogueira, en Pontareas. Entendo que estás na comisión, ti tamén, non? Claro. Pois mira, esa masa vende moito, Sí, Esa podedes masa, facer eu creo que a chegas festa a pedir do- a cota e a xente dache máis, Vamos a aprender a facelos primeiro e o mellor non descarto vendelos. Faime caso, se poñedes un carro ou así, se poñedes algún bar, vos na comisión, facedes isto que é salado. Facedes isto que é salado, así a xente bebe. A xente ten que beber. Mira, vamos a botar así un pouco grandochos, que vai levar un poquinho máis facerse, pero así tamén me vai ser máis fácil a min de apilar. Guau, está moi frío ben, eso, moi ben. Xulio? No. Sí. No. Sí. Non ten que estar demasiado quente, Ai, porque senón xa. vai se queimar por fora e non se vai Se cocinar o por fago eu, dentro. como o día do ovo fritido, O día- disme, ti fixeche o un- día do ovo dirme, está lo cocendo en vez de fritindo, pero Porque o- como o señor se equivocou, Como non señor, pasa ten nada. criterio, mira, este xa girou el solo, que eu non toquei. Teñen que virar. Sí, a ver se viran eles. Se viran eles solos é que suflaron ben por dentro. Ah, vale. Vale. Vamos a ir pouco a pouco, porque se enfriamos moito aceite, igual a liamos. Pois, Vale. Lorena, Ai, tencho que mira, preguntar, mira como vai Mira, dar a ves, volta. Deus. se xirou. Lorena, tesme que dicir cal dos dous levarías doce salgado? Os dous. Ai, xa. Pero eu Ok. non che podo dar os dous para que os vendas despois a ganes cartos con eles. Como moito dereiche un, o outro deixemos ganar a mí. Bueno, a ver, por un lado me encantan os salgados. Por outro lado me encanta a pastelera. E se a masa vai ser caso menos igual, No, tes un lío vou me quedar ti. cos dous. Tes un- Entón vou probalos primeiro e despois digo. Voume quedar cos dous, pois eu vouche pedir que vayas á zona de sufridores. Vale. Veña, un perfecto. aplauso para Veña, Lorena que está con gracias, nós. gracias. Ben de Nogueira, en Pontareas. Bueno, teóricamente hoxe comeza a Coresma, 40 días de recollemento e reflexión e privación da carne, pero feita a lei, feita a trampa. E así foi como apareceron nas nosas vidas as masas fritidas e con elas os bolos de vento. Ocos, delicados e moi saborosos, dice que teñen a súa orixe na repostería europea, ligada ao descubrimento do que máis tarde sería a pasta chou. Aínda que outras teorías sitúan o seu nacemento en Málaga no ano 1090, durante o asedio á vila de Almojía. O certo é que esta masa fritida boa do prato se non te apuras. Sexan doces ou salgados, son un clásico da Semana Santa todos os santos ou de Coresma. Eu anímovos a caer no profundo pozo das tradicións, deixádevos afogar polas receitas de sempre, as comidas en familia e as festas de Gardar. Contádenos cal é a vosa favorita en @voltascoprato. E lembrade, atención, lembrade que temos un concurso fotográfico gastronómico activo. E hoxe é o último día. Mañán saberemos quen é o gañador ou gañadora, así que enviade, por favor, as vosas fotografías de todo o que fixastes durante o entroido e nós mañán, no Consello de Sabios e de Sabias, composto por min, escolleremos cal é a fotografía máis bonita, máis chula, que va, composto por todo o equipo da Voltas co Prato.
Imos con Lucía. Vale. Ahora faise así, Daniel. Ah, é verdad. Mira que bonitillos son. Estes teñen que virar. Ti viches como viran Teñen que solos? virar ou non? Estes miran solos, mira. Mira. Estánse para vendo aí. os teus malos de Xulio agora mesmo. Que bonita imaxe, Que bonita imaxe. Mira, De viches verdad. como vira solo. Joder. É unha maravilla. Pero mira, estamos vendo como mira como traballa o noso realizador, mira pa aí, Vense perfectamente as dúas imaxes, vense como viran os bolos do vento, tanto os salgados como os 12. Fua, Están casi máis espectacular. bonitos ali, Alberto, moi ben, Moi ben, Alberto. Un aplauso para Alberto, o noso realizador. Moi É ben. que mira como viran, que maravilla. Moi ben, moi ben. Moi ben, mira Alberto como se dá plano do seu propio aplauso, Dase plano do seu propio aplauso este home. Ti faría lo mesmo. E os teus van recheos de crema De pasteleira. crema. A verdade é que é unha receita moi bonita de facer, Que guai. Moi bonita. No, xa te vi moi contenta. Mira como dá a volta. É que mira como dá a volta. Estás contenta, Estou, como Guau, cando pero chegou o microondas a casa, andabas a mirar como daba voltas. É dicir, a clave é que dean a volta. Sí, a ver, que teñense que facer por todas partes. Pero son eles automáticos. Neste caso, sí. Automático. Os teus darse a volta, Julio. Sí, parecen manatíes dando un baño. Veña, vamos co pregunta de concurso para a xente que está na casa por 50 euriños. Con que enche Lucía Vázquez os seus bolos de vento? Con crema pasteleira. Digo con un pouco máis de emoción. Con crema pasteleira. Aí está. Ahora sí, con crema pasteleira. Con crema pasteleira. 664-483-419, chamade a voltas co prato. Os bolos de vento de Lucía Vázquez levan... Crema pasteleira. E pode ser en quente, en frío, a crema como ten que ser? Ah, crema en frío. En frío a crema pasteleira. En frío a crema. Vale. Están bonitos, molan. Están quedando bastante A min chulis, encantan, A min é unha cousa que me gusta moito. Entón, agora imos por dentro a crema e por fora a ver se conseguimos pegalos que queden chulis co caramelo. Claro, é que os teus son E máis... que tamén, facerlle unha torta a Begoña non é fácil. No, pero escoita. Sí, dimo a min. É máis sinxelo o teu co caramelo, Di a verdade. Bueno. Eu non che quero quitar méritos, pero é un poquinho máis fácil. Bueno, a ver, fala ti. No, no. Ah. Digo, fala eu. Ah, Digo que é máis difícil o de Xulio. bueno, é diferente. É diferente. Vamos con Xulio, veña. Bueno, vou botar a Mato, que? Pois aquí, mira, eses xa están cociñados, Queres un? Dun oso. Agora con oso. aparte tampouco cho daba porque... Por que non? Porque a ver se me dá tempo de facer suficientes para facer unha torta. Ah, vale, tens que fazer Pero, moi. se é unha torta, é unha tortita, Vale, mira, quédanos uns 4 minutos que vai ser máis ou menos que van tardar estes en facerse, Guau, vale? os teus son máis grandes. Claro, se dixen que os iba a facer grandes para que campen máis. E mira, están super lixeiriños, quere decir que E sufran. como vas facer co queixo? Ahora vamos a ver, mira, teño aquí xa a manteiga derretida. Vamos facer... Esa coller unha culler. Vas facer como unha... Vamos facer a salsiña. Ah, unha salsa de queixo. Eso é. Pensei que iba a ser algo, ou que iba a ir por dentro, No, ou que por ibas a dentro... utilizar como pegamento. Por dentro vai queixo. o chourizo. Bueno, igual nos fai falta tirar del para pegar. que pegue. Unha salsa con nata, caldo, queixo de Arzúa. Saludos á Comisión de Arzúa tamén. É que eu son da de Santa María de Arzúa, parroquia. Pois Santa María de Arzúa. Santa María de Arzúa. Mira, vamos a baixar un poquinho esto. Mira, primeiro, facemos un arroz, vale? Un poquinho de manteiga, un poquinho de fariña. E ahora aquí teño o caldo e a nata. Que vamos ir botando. É moi sinxelo, é unha bexamel lixeiriña, vale? Vamos a botar primeiro o caldo Guau, isto todo. vai estar boísmo, Home, non vai estar bo. E despois vamos desfacer aí o queixo. Vai estar moi bo, Gústame. Mentras facemos isto, vamos a apartar aquí e vamos ver se damos sacado esta tanda de buñuelos tamén. Ese xa Mira, va un pouco... esta é a diferencia, esta é a diferencia, ves? Eses fixéronse ben, este estaba aceite moi quente. Entón, agora vamos a baixar o aceite. Mira como teñen todo... Claro, fixadevos os que non acaba de sacar suflaron ben. Xulio como... Teñen como burbullas, Claro, non? eses non suflaron ben. Ostras, son feísimos Son eses, feísimos, feos. Remexe aí mentras eu fago unha tandada. Mira, estánse ben... A ver se podemos ver. A ver se podemos ver aquí os bolos Mira, de vento. os que Mira, están Xulio, ben, mira que os que están ben, os que están mal estánse vendo perfectamente. Mira, Ese que vedes aí está Esto mal. é ben, esto é mal. Entón, agora Non, vamos que está mal, vese ben. Xa lle baixamos. Non te preocupes. E vamos a intentar a ver se... Isto ten que estar no lume, o saco de lume. No, deixa, ti móveo aí. É que despisteime, dixei que quecera moito aceite. Claro, os que están mal porque non suflaron. Claro, que medroulle moito aceite. Agora xa baixamos Medroulle o aceite. moito aceite. No,
Dolle moi quente o aceite. Vale. Ti non te poñes nervioso. Non me fai burla cando me salen as cousas mal. Isto é o que lle gusta a él, Ti, despois a xente colle Non di. rifedes o... Despois a xente Vale. colle di por Instagram Mira, que... isto témolo, verdad? Que non nos queremos. Xa parece que tengo queixo, E agora vamos a botar a nata. Que rico esta salsa, Ahora botamos aí a nata, toda, vale? E Sin aquí- medo, sin medo. E aquí onde vamos desfacer o queixo. Carga yo o queixo, carga yo o queixo. Ahora vamos co queixo. Teño que repartir cartos. Ai, ti Aí voy yo o está. queixo. Reparte cartos. Como vai esta salsa? Como vai estar esta salsa de queixo de Arzúa? Moi ben, moi ben. Imos con Lucía... Moi ben, moi ben. Vamos con Lucía a repartir cartos. Imos ir a Bueu. Ana, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Como estás? Ben, ben. Ai, que che parecen unos bolos de vento. Que che parecen? Ben, riquísimos. Pero eres máis de 12 ou de salgado? Eu son máis de 12. Ves? É das túas, Ai, é das miñas. É das túas. Home, estes... Mira, estálle botando caramelo agora mesmo para intentar pegalos. No, ten un aspecto chulísimo, Que pintaza. Pois Que mira, pintaza. Lucía pode che dar 50 euriños, así que quero facer ti a pregunta. Acordaste? Acordaste da pregunta? Ah, no, como era? Que con que recheo os bolos, oh. Pois dille. Con crema pasteleira. Pero non lle digas eso! Pero non lle digas eso! Ah, querías que fixera unha pregunta? Home, claro! Pois ahora... A ver, vale, Ah, xa está. vouche cambiar a pregunta así no aire, porque a vas a ver igual. Non fagas eso. Que lle está botando agora mesmo por riba? Caramelo. Moi ben, tamén me valeu, un aplauso, veño. Que muller, Que muller esta Lucía. Confundíchesme, estaba eu aquí. Moi Como? concentrada co... Espera, que dis, Ana? Que a crema pasteleira fría, Fría, ves? Dices. Que o dixo, ves? Estaba atento ao programa, como debe ser. Ai, Non como a min, que non me enterei de Ti non nada. enteraste nada. Ana, mandamos un bico enorme, parabéns por saber dúas preguntas do Voltas co Prato, pero elevas só 50 euros. Vale. Bueno, grazas. Chao. Veña, un bico, chao. Gracias. Hasta luego, chao. Ten un pintón, Bueno, a ver. Pintón, sí. Moi ben. Estou facendo aquí... Vou mirar, parece unha tea de araña. Vamos con Xulio. Xulio sigue. Claro, estou desfacendo. É que lle botei dúas tomadas de queixo, Pero mira. Mira. Salsa de queixo, que ao millor, quen sabe se ten que utilizar para pegar os seus bolos de vento. Claro, non sei, ou polo menos para decorar, vámonos usar. Ahora vamos a probar. Está buenísima, Telo que poñer ben e bonito porque vai ser para begoña. Claro, por eso, vamos a intentar a ver que sae de aquí. É un A ver que sae de pouco, aquí, Bego. é un pouco como a relación de Que Xulio e era Begoña. a creadora da torta do de chourizo. Galicia, Sí, do chourizo. no. E da torta, cando colleu tamén un bolo e lle meteu o chourizo. Claro, sabes? non é fácil, Non é fácil. Non Non é fácil sorprender a Begoña Vázquez. No. Hai que pillala a contrapé para sorprendela. Vamos Xa ver. fixe un gordo para coronar a tarta. Va a ser os noivos da miña tarta. Para o gordo. Vou ir pola convidada e despois veño ver como rematas Veña, isto, vale? perfecto. Veña, vou xunta a Lorena. Vamos para lá, venga. Vou. A ver. Si pensades que a Comisión de Festas de Nogueira vai facer unhas festazas, aplaudide a comisión. Aí a comisión. Dada cota. Non sexades agarraos. Que despois sodes os primeiros en criticar. Ai, vaya festas fixeron este ano, tal, non sei que, cando pasan pola porta, casualmente non estar na casa. Así que dada cota. Estamos vendo as dúas receitas, a de Xulio e a de Lucía, e... Que malo vas pasar, Fatal, estou sufrindo ahora mesmo, vamos. Eu estaría fastidiado, A ver, o de amorealos, de poñer así como se foran os Ferreiro. Podo probar os dous, non? Podes probar os dous, claro. Vou primeiro probar os salaos, Claro. depois como postre. Pero que pensabas, probar un, non máis? Non, claro, estaba a ver se me deixabas permiso, que a mellor eres capaz de comelos. Sí, yo. Veña, vamos ver a montaña de Xulio Mato. Vamos para lá. Un aplauso para Lorena, vamos. Bueno, aí estés. A ver que é o que trae, que Aí fai estés. don Xulio Mato, En tempo récord, Tempo Sí, récord. tempo porque récord, Xulio. Sí que é certo que esta receita dá para uns 20-30, aquí saíron uns 10 ou 12 porque, claro, Son grandes. fixemos Xulio. os grandes, pero mira que salsiña temos aquí de Arzúa, Guau. Que ahora este é a que vamos botar por aí. Mira, se me Xa o queixo alimenta solo con mirarlo Claro. así. Mira. Se dá unha boa...
Que rico. Isto é... Bego, isto é unha gochada, Isto é moi pa Begoña, Ten moi boa pinta. Gusta cho queixo, sí? Me encanta. Entón vamos a botar unha máis. Oh, Aí está. Mira, Buah, que parece un glaseado, parece que é sopa de queixo, Parece un verdad? glaseado. Crema de E queixo. aí está, esta é, bueno, non é unha torta moi católica. No, a pero verdade é que... Nunca mellor dito. Quedou moi bonito. No, Parece chorizo. É verdade. Vouche dir unha cousa. De torta non ten nada, pero a intención é o que conta. Claro. Aí está. Bueno, non é unha torta, ou sí. A intención Hai é tortas o de amor pernil. que lle profesamos tamén á nosa queridísima Begoña Mira, Vázquez. que así parece que está glaseado. Sí, eso é certo. Vamos a dar un falta aplauso a vela. don Xulio Mato, creador dos bolos de vento. Sí, sí. Ai, salgados. Vamos ver o de Lucía. Tira, ponte por aquí. Vamos ver o de Lucía, que é máis torta. E, mentras tanto, podemos facer a pregunta de concurso de Xulio Mato. Xulio, Xa me parece máis unha torta. a mí é tamén. así. De que son os teus bolos de vento? De chourizo. Con salsa de queixo. De chourizo con salsa de queixo. 664, chamada ao 664-483419, teléfono a voltas co prato, 50 euriños en xogo. Mirade que preciosidade fixo Lucía Eso Vázquez. sí que é unha torta, Lucía. Recordade, Sen honoré. estes son os doces, crema pasteleira, caramelo e aplauso para Lucía Vázquez. Maravilla, Maravilla. Vamos probar, Lorena. Sí. Vamos para lá, por favor. Tira por aí. Aquí. Moi ben. Recordade chamar 50 euriños en xogo, vale? De que están recheos ou de que son máis ben os bolos de vento salgados que fixo Xulio Mato. De chorizo e salsa de queixo. Cando queiras, Lorena, podes ir probando. Temos aquí Podes velas, querer máis, se queres, Temos velas para Vamos ir con- o peche de programa, para dicirlle algo a Begoña. Sí. Moi ben. Este. Vamos a repartir cartos, imos a Brión. Nerea, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde, que tal? Como estás? Moi ben, genial, genial. E vos por aí? Home, Ben? si ti estás ben, nós estamos ben. É Genial. así, é que ti estás genial, dixo. Claro, iso é porque biche o sol en Brión, non? Home, claro, sí. Biche o sol. Moi ben. Doce, salgado, que che gusta máis? A ver, a min gustame máis o doce, é verdad. Outra máis? Vamos. Outra máis? Isto é un complot Pero non Sí, internacional. claro. probaron o salgado. Tes tipo a dúda. Non Tes tipo a probaron o dúda. salgado, Eso é Claro, verdade. non probamos. Veña, por 50 euros, Nerea, de que son os bolos que fai Xulio Mato e que son salgados? De chourizo e salsa de queixo. Moi ben, un aplauso, 50 euros que van para Brión. Moi ben. Nerea, pois, antes de marchar, quero que me digas quen pensas que vai gañar dos dous. A ver, eu... Non lle estou vendo a cara a compañera que está probando, a verdad. Aquí, aí. A ver agora, cando probe... Vai a gañar Xulio, veña. Vai gañar Xulio, dixo, Bueno, Non sei, gusta a crema pastelera, Veremos. Ui, acaba de poñer unha cara coa crema pasteleira. Se me puxeron os ollos en blanco. Nerea, un bico grande, gracias por chamar, parabéns. Veña, graciñas, chao. Hasta logo. Chao. Chao. Vamos poñer unha vela en riba dos de Lucía. Temos aí mechero, non? Iupi, aí, pimba. Unha vela por Begoña Vázquez. Aí está. Unha vela por Begoña Vázquez. Aí lle queda. E agora sí, por Begoña Vázquez, Lorena de Nogueira en Pontareas. Quen gaña o a voltas co prato o día de hoxe? Xulo, están riquísimos os teus. Están, Me encantan. Pero que a min a nata, a crema pastelera e con conjunto... Pois... Lucía Vázquez, aí está! Moi ben. Bueno, agora sí, espera. Vamos a soplar, vamos a soplar a Begoña. Venga. A de 3. 1, 2, 3. Moi ben. Parabéns a Begoña Vázquez, de verdade, eres unha crack, unha artista, estamos encantados de que esteas con nós. Señoras e señores, nós marchamos, queden coa actualidade, co quen anda aí, vémonos mañán, como sempre, con máis receitas, no Voltas co Prato da Televisión de Galicia. E até da noite, a penaltis na Radio Galega. Un bico grande, chao.